Ola, Fuco, ves comigo á biblioteca que quero ler un libro? Vale, Xela, acompáñote. Eu onte tamén fun e lín un libro moi fermoso. Queres que cho conte? Busca un lugar tranquilo, asento cómodo e abre un libro. 1000 lugares podes percorrer, verás que maravilloso é ler. 1000 lugares podes percorrer, verás que maravilloso é ler. Vivirás aventuras ben fantásticas, podes viaxar ata outras galaxias, ser protagonista de 1000 historias, saber cousas do mundo e a súa memoria. E ser protagonista de 1000 historias, saber cousas do mundo e a súa memoria. Voarás sobre 100 montañas, mergullarás nos mares do saber, fai do libro teu mellor amigo. Que maravilloso é ler. Voarás sobre 100 montañas, mergullarás nos mares do saber, fai do libro teu mellor amigo. Que maravilloso é ler. Si, Fuco, contame de que trataba o libro que liches. Trataba sobre a vida das abellas. Sí, que interesante. Sí, gustoume moito. Sabes que as abellas poden comunicarse a kilómetros de distancia e non teñen móvil?